Moi boas. Bueno, xa non sei se empezar de cero a presentación e explicar quen son, porque xa nin me lembraba de vir por aquí. Eu creo que xa dende a conversa que tivemos sobre as ervas de San Xoán a finais de xuño, non volvín facer un directo. A idea era, bueno, pois descansar en xullo e agosto e comezar en setembro, pero, bueno, ao final, por unha cousa e por outra, retomamos a finais de outubro estes directos e nada, con moitas ganas. Xa, hoxe, como sabedes, bueno, esta primeira conversa para comezar esta nova temporada de directos, pois vamos ter connosco Luce Tea, que se seguides a Canedei e da Laueira Today, seguro que a coñecedes, vamos a falar pois sobre petos e ánimas, cruceiros, o seu significado, porque xa anteriormente tivéramos conversas aquí con Lidia Mariño e con Rafa Quintía, antropólogos, que, bueno, sobre os ritos, tradicións e crenzas de defuntos, sobre, bueno, a Santa Compaña e todas esas cuestións. Entón, entendía que agora eu creo que era necesario facer xa pois, sobre algo máis específico e con, bueno, con un significado moi grande e que, ademais, cobra moita forza precisamente nesta época de defuntos que está por vir. Nada, bueno, para a xente que non poidades estar no directo inteiro ao final, ou a xente que se incorpore tarde, dicir que mañá, en principio, se todo vai ben, estará subida na nosa canle de YouTube e tamén estará subido en formato podcast no iVoox, non? E nada, voulle dar paso a Lucetea, vamos a comezar, nada, bueno, animarvos seguro que hai xente nova, entón animarvos a seguirnos, tamén en orgullogalego.gal podedes suscribirse e apoiar o noso cantido, e, bueno, todas esas cousas que se din, e nada, vamos a comezar xa entón coa conversa. Hola, boas. Hola, espera que estou vendo aquí que merquei unha webcam nova e dame a impresión que non me enfoca como a outra, que é como que enfoca moito máis de cerca, sabes? Entón estou fazando e non sei... Non, así... Cambioche a pantalla a ti? Sí. Sí. Creo que así un pouco peor, non? Para gustos.
Sí. Bueno, para quen o vai escoitar no podcast non vai ter problema, así que nada, bueno, eso, primeiro darche a benvida e agradecer que estiveras aquí, que xa eu non sei cando foi que che dixera que tiñas que vir por aquí pola canle de Orgullo Galego, eu creo que foi precisamente cando falaste dos petos e ánimas. No, Sí, creo que sí, e algunha vez máis creo sí. que tamén que falamos deso. Non, pero gracias pola invitación. Vexo, bueno, está aí xa comentando a xente, Crisne na Gazafello, bueno, non sei se pronunciei moi ben, pero bueno, moi boas e benvidos a toda a xente que se está a conectar. Entón, nada, vamos a comezar a conversa, como sempre, fareille, bueno, algunhas preguntiñas, pero tamén quero que, bueno, que a medida que vai avanzando a conversa, pois que vaiades facendo as vosas preguntas. Entón, hoxe, o tema que vamos a tratar son os petos de ánimas, os cruceiros, pero eu, antes de nada, a primeira pregunta que te quería facer é que nos contes que son as ánimas ou quen son esas ánimas, porque seguro que hai xente que non o sabe. Ánima é o mesmo que alma, o sea, sería o principio inmaterial que nos dá vida, non? Sería a parte inmaterial, esta chispiña de vida que se entende que no momento da morte se separa e vai a algún lugar, non? Despois podemos discutir a que lugares vai, sí, dependendo da religión, pero sería ese componente non material do ser humano. Ese ben asunto noso ou non, falaremos tamén. Exacto. Entón, explicado eso, pois, moi brevemente, pero moi concisamente, a seguinte pregunta que te quería facer é precisamente sobre o título do que estamos a falar hoxe, e é, para que non o saiba, pois que é un cruceiro e que son os petos de ánimas. Bueno, petos de ánimas e cruceiros son os elementos patrimoniais que temos espallados por todo o territorio. Marcan cruces de camiños, centros de prazas, beiras de camiños, sendas. Unhos están adicados ás ánimas, agora entraremos máis en materia, e outros son cruceiros, é dicir, son varais altos rematados nunha cruz. Sobre o tema dos petos e ánimas, vamos ir tocando, alternando un pouco os petos e ánimas e os cruceiros, non? Porque, bueno, aínda que poden ser construcións distintas, pero en moitas cousas teñen o mismo simbolismo, incluso un significado semellante, non? Eu quería preguntarche eso, que orixes teñen os cruceiros e os petos e ánimas, porque moitas veces a min pásame en Orgullo Galego, non? Cando subo algunha cousa e di xente, que eu teño un peto de ánimas na miña aldea que se di que pode ter 1000 anos. Pero claro, pode ser que o que se representase ali nesa zona pudese haber algo antes, non? Pero os petos e ánimas, polo menos unha parte importante deles non son tan antigos. Entón, bueno, que orixes teñen os petos e os cruceiros? Os que atopamos agora, na súa gran maioría, pertencen aos séculos XVII, XVIII, XIX, principios do XX, é dicir, a partir do século XVI é cando empeza a haber este tipo de construccións, e son os que máis abondan. Vese moitas veces nos máis elaborados, vese que teñen un estilo barroco, claro, non? Outros que son máis modestos, que son máis humildes, pois é un pouco máis difícil determinar a súa datación polo estilo. Entón non se pode precisar, pero sí que na súa gran maioría pertencen a esta época, porque puxéronse de moda ou proliferaron máis ben a partir do Concilio de Trento. Proliferan a partir do Concilio de Trento porque aí no século XVI hai un señor que se chama Lutero, non, que cuestionou as doutrinas das indulxencias. Igual, agora xa empecé a meter aí en moito berenjenal, tiña que empezar por algo máis sinxelo, pero podes meterte. As indulxencias
O sea, o catolicismo considera que a ánima, o espírito, o principio de movimento, de animación do corpo, pois, ao morrer, pode ir ou ao ceo directamente, porque eres un santo, non pecaches nada, entón vas directamente ao ceo, ou ao inferno, se cometiches algún pecado capital e xa vas de cabeza ali. Pero hai un espacio intermedio, que é o purgatorio, donde as ánimas que non foron especialmente malas, pero tampouco especialmente boas, van ali a purgar os seus pecados, conseguir un estado de pureza idóneo para a contemplación de Deus. Non? Deus non o podes contemplar nin podes achegarte a él se estás en estado de impureza. Esa é a explicación sinxela. Entonces, aí o Papa, pois sabedes que vendía bulas. Estas bulas eran permisos, bueno, máis ben indulxencias nas que se perdoaban por anticipado os pecados, ou algo máis ou menos. Entonces, chegou un momento en que había moitísimo tráfico de indulxencias e, basicamente, a maioría das persoas pensaban que nada máis, e así o di Lutero nas súas teses, por exemplo, que o vulgo cree que nada máis a moeda fai clink na cesta, sai unha alma do purgatorio, non? Claro, Lutero foi moi crítico con isto e Trento, no Concilio de Trento, en 1563, respóndese contundentemente que o purgatorio sí que existe e que sí as ánimas poden sair del con intercesión dos vivos. É dicir, rezando oracións ou pagando misas. E cal é a maneira máis rápida de recaudar para este pago de misas? Pois as capelas de ánimas, que moitas veces teñen unha hucha tamén, un esmoleiro, aí é onde vemos a palabra esmoleiro, para recoller a esmola, e co recaudado, pois ofrecíanse misas ás ánimas para que sairan do purgatorio, así contado así apresuradamente. Na nosa mente actual pensaríamos que menudo negocio para sacar uns cartiños, non? Claro. A verdade é que sí, pero e dentro deso, do que estás comentando ti, entraríamos, por exemplo, pois nos petos e ánimas, eu estaba buscando porque esquecín de descargala, que os petos e ánimas, sabendo xa o que son, podemos ver moitas veces, pois, como comentas ti, non teñen ese petiño para botar cartos, pero podemos ver nelas que hai moitas veces, pois, espigas e millo e outras cousas, non? Quero dicir, que representaba eso e por que se colocaba iso? Porque tamén se poñían alimentos, non? Non só cartos. Sí, é que antigamente tamén se facían ofrendas de alimentos ás ánimas. Castañas, millo, porque hai unha consideración non só no catolicismo, senón nas religións paganas anteriores, nas religións anteriores, nas clásicas, na grega, na romana, incluso na celta, na egipcia, hai unha idea de que a ánima, cando está, no noso caso no purgatorio, pero cando está no Hades ou no Seol, están sempre sedentas e sempre famentas. Entón, unha maneira de que non perturben aos vivos, de que non veñan chamar á porta da casa, é precisamente amainar a súa fame, a súa sede, dándolles estas ofrendas. Entón, elas, en agradecemento, pois tamén supón que van a comportarse de maneira benéfica cos vivos. Sí. E logo, tamén, vendo un pouco, pois, os tipos de petos e de cruceiros, non, que comentabas ti agora, non sei se nos podemos meter aí un pouquiño máis, porque lembro que na conversa esta que tiñas con Fran, como que falaba dese, eso, de petos e ánimas, esmoleiros, quero dicir, un pouco, eso dos esmoleiros é algo distinto, non? O sea, que porque eu, a verdade é que aí non o coñecía, así que me sorprendeu bastante. Eu non fago moita distinción, a distinción facía Carlos Xesús, sobre todo. Sí. Esmoleiro é máis ben cando tes a hucha para deixar os cartos. Hai outros petos que non a teñen. Porque a perderon, porque lla levaron ou porque nunca a tiveron. Deixaban ofrendas de outro tipo. Luz tamén é unha ofrenda que se lle dá aos... O sea, luz, candeas, non? Tanto as de aceite como as de cera.
Entonces, Eh, están as capelas de ánimas, os esmoleiros. Temos tamén, por exemplo, se buscas en castelán, non o vas a topar por petos de ánimas, tes que buscar humilladeros, por exemplo, lles chaman. Humilladeros. Humilladeros, porque é un sitio onde a xente se humillaba ante Deus e pedía perdón Ah, e rezaban oración polas ánimas e se arrodillaba, non? sí. E despois, en Cantabria chamanlle asubiaderos, que polo visto é nun sentido de resgardo, porque son un pouquiño máis grandes as que hai por Cantabria, polas mirindades, pero non moito máis, podíase como entrar e resgardarte da chuvia. Hai moitas que tiñan como teitiño tamén, entonces Sí. chamanlles así. Porque realmente, o sea, donde están sobre todo concentrados, non, a nivel peninsular, que pode ser no noroeste, principalmente, non, aínda que poida haber logo por Cantabria, incluso zonas norte de Castela, non sei si se atopan logo noutras zonas dentro da Adoi península, quero dicir. Sí, a ver, adoitase decir que no noroeste é onde hai maior concentración, pero no resto da península tamén hai, porque está unha doutrina da Igrexa espallada por toda Europa. De feito, en Francia atopámolos, en Alemania atopámolos, en Rumanía, en Eslovenia, hai todo este tipo de construccións en Inglaterra tamén. Entonces, parece que en concentración aquí hai máis, pero tamén hai que ter en conta, por exemplo, que no ámbito centroeuropeo o protestantismo acabou con moitas destas capelas, os cruceiros tamén, polo tanto non chegaron tantos a nós. E no Levante, durante a Guerra Civil, pois tamén polo visto algúns sufriron danos, entonces non se recordan. E a outros, como son elementos mobles, pois acabaron levándose, bueno, o que lle pasa aquí aos cruceiros, non, que acaban en xardíns particulares, pois pasou moito iso tamén. Sí, sí. Eu non sei se neso inflúe, ou se ten estudado, que inflúa o que é o Camiño de Santiago, sobre todo en canto a súa ubicación ou incluso, bueno, a súa posible chegada, vaya. Sí, de feito, isto tamén o falamos naquel directo, que hai, por suposto, unha influencia, sobre todo á hora de trasladar tipoloxías. E tamén en canto aos cruceiros, porque algúns deles pode ser que serviran como para marcar o camiño, non? E logo tamén unha pregunta respecto dos... Bueno, comentan por aquí que non sei se viches que altar máis chulo tes montado aí atrás. Eso, quería preguntarche sobre todo que papel cumpren tanto os petos e ánimas como os cruceiros agora que se achega, non? Esta época de defuntos, que entramos neste ciclo da escuridade chegan, como din, non? Que é a época dos defuntos, chegan as ánimas, veñen facernos compañía, todo iso, non? Entón, que papel cumpren? Realmente eu diría que cumplen o papel que teñen todo o ano, que pasa que nestas datas sinaladas é máis habitual visitalos e lembrarnos das ánimas ou dos ancestros e levarlles algunha ofrenda, non? E tamén porque pois agora, non? Pois é a época dos magostos, da recollida da castaña, é unha das ofrendas típicas tamén, non? Entón é o momento, igual que o millo, que se está a recoller tamén por estas datas. Entón, eu diría que realmente cumplen pois como a mesma función, non? Pero agora é como esa data no ano no que hai que acudir, un pouco como a obriga de visita ao cementerio, non? Sí. Sí, realmente eso, tendo comentado Rafa Quintía moitas veces que, claro, podemos lembrarnos ou honrar aos finados todo o ano, pero hai unha data, non? Hai Que unha é data, común, sí. que é algo que sucede en todas as culturas nas que, de feito, é a época que se a xente tamén sí que lle gusta isto, que pode visitar os petos e ánimas, porque seguramente en moitos aínda hai ofrendas, non? Eu, de feito, estaba aquí intentando subir unha De foto. feito, hai ofrendas, eu teño visto case todo o ano, Sí, non? Sí. Pero bueno, claro, nestas datas, pois, a lembranza está máis aí a flor de pele, entonces Claro. Comentan por aquí se os cruceiros que teñen altar eran diferentes aos que non o teñen ou se tiñan a mesma función. Os que teñen altar, supoño que se refira aos que teñen pousadoiro, que é como unha mesa alongada diante.
Sí. Moitas veces nese pousadoiro atópanse ofrendas e noutras ocasións son paradas que se facían de camiño ao cemiterio nun funeral. O sea, ao levar o defunto ao cemiterio había certos lugares, como os cruceiros, donde se pousaba e se botaba un responso. E tamén nas procesións de santos, hai veces que paran tamén e ponen o santo no pousadoiro e rezan tamén unha pequena oración. Pasa que aí hai que distinguir, é difícil distinguir de funcións. Hainos que son que marcan camiños específicos, como, bueno, pues estes que se atopan de camiño ao cemiterio, hai outros que son cruceiros levantados á devoción de alguén, é dicir, alguén pagou para colocar ese cruceiro e pon o nome do defunto, o que se pon en honra, para que os camiñantes que pasen por aí boten un rezo e axuden con ese rezo a esa ánima do purgatorio, por exemplo. Logo tamén eu tiña unha pregunta que, bueno, varias, hai unha delas que iba a facer logo, a ver se a topo, pero que quería meter agora. En canto aos cruceiros, por exemplo, non? O que comentabas ti, que falase deles moitas veces, non? Pois que se colocaban nos cruces e camiños por supersticións, bueno, eso non sei se non o podes explicar ti un pouco máis, por crenzas e porque tamén se pensaba, non? Que moitas veces falábase dos cruces e camiños onde podía aparecer a Santa Compaña, bueno, moitas cousas. Pero logo tamén incluso que hai cruceiros que no seu momento pois que erguían as propias familias ou xentes ás aldeas, non? Quero dicir, porque moitas veces podemos pensar que os cruceiros foi algo que facía a Igrexa, non? Pero moitos deles foron erguidos pola xente. Sí, bueno, eso facíase, pois, polo que che digo, a devoción de alguén, ou, por exemplo, en recordado, pois, dunha peste ou unha gran enfermidade que houve nun lugar, erixíase, pois, un cruceiro ou unha capela de ánimas. Por exemplo, en Europa son moi coñecidas tamén as cruces da peste, non? Que estarían dentro deste xénero. Aquí tamén, pois, eso, a devoción de alguén que morreu novo ou que morreu nun accidente, tamén se podían erixir. Hai diferentes razóns polas cales se erixe un cruceiro. E despois está esa parte que deberamos ter comentado ao principio, pero eu xa entrei aí ao tolo con Lutero e Trento e as ánimas. Que é que realmente os cruces de camiños e os camiños en sí sempre estiveron protegidos por deidades. É dicir, Roma, por exemplo, tiña os lares compitales, que eran unha especie de pequenas deidades, de deidades menores, que poderían estar relacionadas pois cos ancestros dun lugar ou coas deidades dun lugar concreto, non? Como pequenos patronos dese sitio, os numen, que protexían os camiños, eran esos lares compitales e, de feito, celebrábase unha festa sobre febreiro, que eran as compitalia. Entón, o pater familias de cada clan romano tiña a obriga de facer un sacrificio diante do altar aos lares máis próximo, adoitaba estar ou en esquinas de rúas, ou en cruces de camiños, ou en entradas de aldeas, iban ata ali, facían un sacrificio, facíase unha comida que se ofrecía a todos os membros da familia, e como membros da familia había que entender tamén aos escravos e aos clientes da familia romana, non? E os nenos, pois, deixaban ofrendas, cabeciñas de allos ou bolas de lá. No caso das compitalias no rural, era máis habitual que colgaran bolas de lá das árbores, por exemplo. E despois temos tamén, por suposto, o deus Jano, que é o deus de dúas cabezas, o que mira ao futuro, o que mira ao pasado e mira ao futuro, o que mira cara adiante e cara atrás, que protexía as entradas das casas, protexía, pois claro, tamén os cruces de camiños. Está o deus Mercurio, gran patrón dos comerciantes, asociado co deus Luc,
co deus celta, é César na Guerra das Galias, cando fala dos deuses galos, non dá nomes, pero fala que adoran a un Mercurio que protexe os camiños. Non, aí vemos que podían ser deidades un pouco equivalentes na función. E despois, por exemplo, tamén as deusas gregas, Hécate, que se fala tanto hoxe en día dela, pois tamén era unha deidade que parecía que protexía os camiños porque están nesos espacios liminais, non? Entón, a idea de protexer ao camiñante e de apelar tamén ao camiñante para que pregue polas almas dos defuntos é algo moi antigo e moi espallado por todo o Mediterráneo e por todas as culturas antigas, en realidade. Non podo dar unha orixe. Tampouco se pode establecer exactamente unha relación de continuidade entre as prácticas da antigüidade clásica e estas do século XVI. Está claro que os camiños antes estaban moito máis transitados que agora. Claro, claro, sí. Eso, tal. Entonces, non só, ademais eu creo que non só estes altares tiñan unha función de protección, senón que seguramente tiñan unha función tamén práctica, non? Marcábanche lugares nos que sabías que podías parar, indicábanche polo número de ofrendas canta xente pasaba por aí, se era máis ou menos perigoso, ou mellor dependendo da deidade que estaba. Era un pouco tamén unha cuestión práctica, eu creo. Entrando un pouco o que comentabas antes, Europa, falamos moito dos petos e ánimas pois, do noreste peninsular, ti xa comentas que están estendidas por toda Europa. Contanos un pouquiño eso, pois en que zonas pode ter máis presenza, si naquelas zonas tamén tiñan o mismo significado que aquí, si os ritos que se celebraban con el ou as ofrendas eran distintas, non? Porque falase tamén eso, pois, de Alemanha, bueno, de sitios moitas veces falamos pois, do que é o arco atlántico, pero ti te lo comentado, non? Que mismamente en Alemanha teñen moita presenza. Sí, en Alemanha, sobre todo na parte católica, é dicir, no sur de Alemanha, na parte bávara, claro, na parte luterana, na protestante non, porque realmente atacábanse as cruces que estaban nos camiños, porque sabes que son iconoclastas, non lles gustan o uso de imaxes, pero no sur, en Bavaria, sí que se utilizaban estas capeliñas. Hai unhas moi curiosas que despois están aí no PowerPoint, que aí son moi personais, porque utilizábanse para marcar, por exemplo, o lugar onde ocorrera unha morte tráxica. Entonces, explicábanche de que morrera a persoa e pedíanche que rezaras unha pregaria por elas. Que realmente nós, hoxe en día, en Galicia tamén se utiliza este tipo o sea, tamén se fai este tipo de práctica, non? Cando ides pola estrada e vedes un ramo de flores ou unha cruz á beira da estrada, sabedes que ali houve un accidente. Non é tanto por recordar que ali houve un accidente e que vais con cuidado, que sí, pero é tamén por dicir, reza unha pregaria por esta alma, porque enténdese que ao morrer de maneira abrupta non puido non lle puideron facer a extrema unción, o perdón dos pecados e a última comunión, e polo tanto esa alma pois chegou impura ao outro lado, non? Entón vai a ter que purificarse. Ou seja, que antigamente, posiblemente, pois nese sitio do accidente, pois farían incluso un cruceiro, non? Podría ser, ou unha cruz de pedra, porían. Podería ser. Vou poñer aquí unha imaxe, a ver se dou, para que me sae moi pequena. Bueno, este é eu creo que se ve máis ou menos, non? Sí. É un peto de ánimas que fixemos unha foto, foi hai 2 anos, no concello de Covelo, aquí, bueno, relativamente perto de Vigo. E, bueno, é un peto de ánimas que por un golpe nunha obra faltalle a cruz arriba, non, no medio, pero e aparte creo que esta foto foi no verán, pero bueno, vedes que incluso no propio verán ten aí as espigas. Ten as espigas, sí. As espigas e millo, que eu a verdade que hai moitos, pero hai moitos que agora xa non teñen nada, pero bueno, que comentabas ti que se fai todo ano, e isto foi en pleno mes xuño. Qué bonito.
Logo... Non, iba a decir que me estaba acordando eu que eu deso non teño explicación, entón, xa que nos está a ver xente, pois igual me explican por aí, porque meu pai todos os anos, ten relación un pouco co millo, todos os anos colle 2 mazorcas de millo, aí por algunha leira que as vexa tiradas, bueno, rouballe ao veciño, vale, porque di que dá sorte telas na casa. E colgas aí no garaxe e tenas todo o ano. Entón, que todos os anos cambia as súas mazaroquiñas de millo. Nunca me soubo explicar por qué, pero el dice que súa avoa facía así e así sigue. Sí. O sea que xa non no peto de ánimas, senón que polo visto tamén dá sorte ter dúas na casa. Eu incluso lín outro día que falaban que cando tes eso, pois tes o millo, non? Que os grans que se van soltando e tal, que falaban que incluso eran como almas que liberabas o purgatorio. Eu eso escoitaro coas castañas, pero non Sí. Coas espigas e millo. Non sei se é verdade ou non, pero... A verdade é que eu busquei, pero nunca atopei referencias sobre iso. Pero ten sentido, pode ser que algunha vez alguén o pensara, non? Subín aquí porque, se non, cando rematemos a conversa iba a estar sin poñer. Non sei se queres que poña nunha en concreto, vamos a ver. Sí, non podemos ir dando, bueno, Ir dándolle. sí, total, como vexas. Vale, había, que decías ti? Que había aquí un peto de ánimas que decías ti... Cal era o que me dicías antes? Que dixeches dun que estaba na diapositiva. O de, cal, o alemán, ese, creo que é alemán ese. é este, non? Sí. A ver, que se me está poñendo aquí o de diapositiva polo medio e non dou lido en a parte de abaixo. Este é un peto de Alemaña, que por Sí, certo, está un peto de Alemania. sobre o tema de Alemaña, eu así que se me ocurre, igual non ten nada que ver, pero a influencia, a chegada dos suevos aquí, puido ter algo que ver con certas crenzas posteriores ou crenzas que se trouxeran, non hai nada documentado sobre iso. Eu ata aí non sei, ata aí non sei. O que sí que sei é que hai certas prácticas da maxia, da maxia tradicional galega, que teñen tamén relación con prácticas máxicas de Alemania. Pero creo que é máis ben porque era un coñecemento que se foi espallando mediante textos por toda Europa. Sir, non hai que descartar tampouco iso nunca. Si que sei, por exemplo, que creo que na zona de Málaga que se bailan unhas danzas macabras aí polo 28 de decembro. As danzas macabras sí que é algo que é moi típico de Centro Europa e hai menos referencia de que se fagan en España, aínda que en Cataluña sí que se interpreta unha, agora mesmo non me acordo onde, pero polo visto nesa zona de Málaga houbo moita emigración alemana en certo século. Entonces pode ser que eles sí que trouxeran esa tradición. Pero non se pode relacionar, claro. sabes? E aquí explícanos un pouco máis, porque aparte como despois de ver ese vídeo sei que ti dominas o alemán, vas a explicarnos moi ben o que pon aquí e darlle o significado. Bueno, esta é unha capeliña, bueno, é o que se chaman Stockbilder ou algo así, pintaban a morte tráxica da persoa, non? Para explicarche como morreu, facían unha pequena capeliña aí á beira do camiño, por iso, para interpelar ao viandante para que pare e rece para esa alma, non? Entón, está di que esta señora pois estaba traballando no campo, chamábase Franziska Stephan, estaba no campo con tan mala sorte que lle cae un raio encima e morreu fulminada. Entón, no sitio no que morreu fulminada ou preto, erixiron esta pequena capeliña. Entón, dice que, por favor, pedimos aos camiñantes que pasen por diante que preguen que recen un Pai Noso pola súa alma. Igual, que interesante. Ademais que... Sí. Neste caso é para rezar por unha persoa concreta, non? Pero as capeliñas de ánimas, cando aparecen as ánimas aí no lume do purgatorio e tal, é polas ánimas anónimas, non?
Porque entendo, quero dicir, as ánimas, as que están no purgatorio, digamos que as ofrendas que se fan no propio peto de ánimas é precisamente para que, por si pensamos que temos algún familiar, eso, algunha ánima que está no purgatorio e que nos ven pedir, bueno, pois axuda ou o que sexa, non? Entón interpóse estas ofrendas, non? Pois para poder, entendo que liberala do purgatorio, non? Exacto, tamén. É por iso, porque as ánimas pasan fame, sede. Por eso se lle deixan as castañas de noite tamén na casa, por ese caso, non? Eso é moi interesante porque en Portugal, por exemplo, din que as castañas bueno, que deixas na mesa, non, para os defuntos, para as ánimas, que o día seguinte non se poden comer porque teñen as babas, non, dos defuntos. E incluso facíase tamén co tema dos magostos, non? As castañas que sobraban. A verdade que é moi interesante ese tema. E o pan, por exemplo, miña abuela a min prohibíanos barrer despois de cenar, porque as faragullas do pan quedan polo chan e as ánimas, decía ela, préndense delas e se barres, bótalas do calor da cociña. Entón, pola noite non hai que barrer porque dá mala sorte. Sí. Aparte, iso é algo que sobre todo de barrer de noite, que sí que quedou moito no substrato. Sí. E logo, mira, coméntanos por aquí, no Instagram, a ver, aí está. Que o que ten coñecido é que no seu momento a Igrexa non é que tivera moi boa imaxe, non é que lle gustara demasiado todo o tema das ofrendas ás ánimas nos petos. Sí, iso é certo, non? A ver, eles preferían a ofrenda monetaria. As cartiñas. Sí, o sea, é dicir, había toda unha serie de prácticas de relixiosidade popular que consideraban supersticiosas, non? Eles o que querían era o pago de misas e o rezo como práctica espiritual do crente. Hai unha cousa tamén moi curiosa, antes falei das indulxencias, chegou a tal tema o das indulxencias, chegou a tal nivel que, por exemplo, nos testamentos moitas veces deixábanse prendas para que se pagaran tantas misas ao ano por fulanito de tal, por exemplo. Pero é que chegou, despois do Concilio de Trento, chegou a darse o caso de que había persoas que deixaban a súa herdanza ás ánimas. Entonces hai pleitos entre os herdeiros e os curas que defenden as ánimas, o interese das ánimas, que nese caso sería xestionado pola cofradía de ánimas, por suposto. Sí. O sea, que os curas eran os abogados ás ánimas, non? Claro. Sempre gañaban. E logo, non sei se nos podes explicar esta imaxe, bueno, tamén, como isto vai estar escoitando a xente en podcast, pois comentar que, bueno, que hai aquí unha imaxe titulada Santa Catalina de Xénova, Tratado do Purgatorio 1447, e que, bueno, vamos a explicar un pouquiño. Sí, a ver, é que a Igrexa primitiva, o sea, o concepto do purgatorio é algo que se desenvolveu sobre a Idade Media. A Igrexa primitiva máis ben falaba do Seol, do Seo de Abraham, que é como un equivalente do Hades grego, non? Esa zona, ese inframundo donde as ánimas son sombras, donde non van a poder sair ata o día do xuicio final. Pero iso como que non convencía moito, non acababa de convencer a xente, non? Porque senón dirías, pois para que tanto rezar ou ir á misa se total vou estar aí no Hades. Entón, empezou a desenvolverse esta idea do purgatorio, tamén do limbo, San Agustín trata diso, Santo Tomás creo que tamén. E por aí, polo século XV, Santa Catalina de Xénova escribe este tratado do purgatorio onde describe o que despois vai a ser a representación clásica do purgatorio, non? Un lugar de lume, que la di lume do divino amor, non? Porque é un lume purificador, queima igualmente a brasa, pero é amor divino.
E, bueno, eso, ela soñou que entraba no purgatorio, que vía como penaban estas almas, non? É o texto que cristaliza despois a iconografía que se ve en arte das ánimas, por iso o puxen. Bueno, comentar tamén a xente que se ten preguntas que pode ir deixándoas no chat, eu vou ir metendo pouco a pouco. Vamos a ver, vou pasar de páxina. A ver, aquí. Tamén unha pregunta que te quería facer é, claro, a día de hoxe, non, que todo isto está perdendo o sentido e que, bueno, xa non se vive pois con tanta fe, xa non está tan integrado no noso día a día, non? Claro, incluso o que é mover un cruceiro do seu sitio, tamén eso contribúe, non, a descontextualizalo, non? Realmente, quero dicir, Claro. se están colocados nun sitio é por un motivo. E supoño que, en parte, cos petos e ánimas pode ser o mesmo. Sí, o que pasa é que os petos de ánimas hai algúns que son máis difíciles de mover, non? Claro, sí. Hai os pequerrechiños, pois aínda pode ser case elemento moble, pero os que son máis grandes, que xa son edificio contundente, non adoitan moverse. O que sí, as figuras, moitos petos de ánimas foron perdendo durante os séculos as súas figuras, non? Entón, Claro. hoxe en día atopaderedes moitos que teñen, vedes que ao mellor é do século XVIII, que se ve que ten trazas barrocas, e ao mellor vedes unha imaxe que é totalmente século XXI. Pois é por eso, non? Porque co tempo, Sí. pois a xente ou se perderon, ou as roubaron, ou as levaron para un lugar mellor, en fin, cousas que lle pasan ao patrimonio ao aire libre. Xa. E logo tamén, algo que te quería preguntar, os cruceiros ou os petos e ánimas, está documentado de que se pintaran no seu momento, moitos deles? Petos de ánimas, supoño que sí, que estarían polo menos revocados. De cruceiros non me soa. É posible que haxa, bueno, os da Terra Chá, lembro eu que os da Terra Chá, a maioría no fuste teñen as armas, os elementos da crucifixión, non? Os cravos, o martelo, a escaleira, tal, Sí. e algúns están pintados en vermello, pero non sei se é policromía orixinal ou é que en algún momento alguén decidiu que quedaban mellor pintados en vermello no fuste, non? Sí. Aquí en Vigo, por exemplo, hai un en Teis, un peto de ánimas, a ver se o atopado aquí ainda se pinta a día de hoxe, cada X tempo, e que din que, bueno, que está documentado que se pintaba. Que se pintaba. Sí, a ver se o atopo mentras. Tamén depende da factura, hai moitos petos de ánimas que se están feitos nunha cachotería pequena, ese tipo normalmente de pedra adoítase cubrir, porque axuda Claro. tamén a manter o intersticio da pedra. Despois estes que temos aquí espectaculares dun granito que xa se ve que houbo inversión Sí. de cartos, pois non adoitaban estar cubertos. Ibache preguntar, nesta imaxe que temos aí, hai como 3 tipos, non? Que nos expliques un pouquiño, por bueno, as diferencias de cada un, onde están. O da dereita, o sea, o primeiro de todos, se non lembro mal, creo que é de Neda, puxeno como exemplo do típico cruceiro, non? Cos seus escalóns, a súa base, o seu varal, o seu crucifixo, neste caso creo que é dobre, é dicir, por un lado está Cristo e polo outro a Virxe María. É como a imaxe clásica, é o cruceiro máis simple. Despois está este de Io, que é o que está no centro, que o que ten de particular é que é un desencravo. Non é o Cristo, simplemente, senón que se representa o momento do desencravo. E no basal, na basa, está representado o pecado orixinal. E o final de todos son os que se chaman de tipo Loreto, que son os de capela, non? Que este creo que está en Porto do Son, este. Bueno, son un cruceiro que ten unha capeliña, normalmente na capeliña hai unha virxe e enriba está rematado co cruceiro. Serían as dúas tipoloxías, formalmente falando, de cruceiros que atopamos en
en Galicia, non? Os de cruz simple e os de capeliña. E despois, cando nos metemos á iconografía, pois xa podemos falar dos de desencravo, dos que teñen os símbolos da paixón no varal, é que hai moitas maneiras de clasificalos, non? Sí. Vou poñer aquí o que comentaba antes de Teis. Falando do este é precioso. É moi bonito, moi Sí. bonito. Aparte, eu creo que eu non sei se cada ano ou cada 3 anos ou algo así, van retocalo para que se bueno, conserve e todo iso. De feito, no seu momento houbera unha polémica porque había xente que dicía que non había que pintalo porque eso non se fixera nunca e tal, pero bueno, ao final seguiuse facendo, non? Sí, que é certo que moitas veces os que teñen as ánimas representado teñen polo menos o lume do infernal, bueno, o lume do purgatorio ben pintado, que quede claro que é lume. Sí. Sí, a verdad que sí. Vamos a ver. E sobre o de Io, que vos dixen que ten o pecado orixinal pintado abaixo, esculpido. É moi típico tamén dos cruceiros atopar no canto da representación figurada do pecado orixinal unha caveira. Isto é algo típico da representación das crucifixións, tamén en pintura, en altares, en todo tipo de arte. Porque se di que no Gólgota era onde estaba a tumba de Adán. E esa tumba de Adán adoitase representar pois coa a caveira e os fémures. E fai referencia precisamente tamén ao pecado orixinal, do que viría Cristo a redimirnos, non? Logo a morrer na cruz. Ese é o significado completo dunha crucifixión. É un significado que está presente nos cruceiros galegos. E hai, eu non sei, creo que son os cruceiros, non? Que nalgúns teñen a caveira, o que comentas ti, pero eu creo que hai algúns que teñen incluso como unha serpe alrededor da caveira, pode ser? Sí. Incluso outros elementos, teño visto tamén lagartos. Sí. Vamos a poñer este, por exemplo, isto me pinta que non é aquí, Este é un alemán de Clovens, que é un pouco como cruceiro a capela de ánimas. Está aí entre todo. Unha mestura. Aí abaixo, non se ve ben, pero abaixo de todo hai unha plaquiña que representa as ánimas do purgatorio. E arriba, pois temos unha crucifixión clásica con María dun lado e San Xoán do outro, que son os interventores das ánimas. No que amosabas ti antes, como interventor das ánimas, creo que está San Francisco, que está collendo dúas ánimas da man. Sí, eu creo que é San Francisco está collendo dúas ánimas da man, porque ele tamén é interventor. E, de feito, dice que baixa ao purgatorio en certas épocas do ano. De feito, antes que falábamos da protección dos camiños e das ánimas e de todo isto, hai unha festa romana que é a Mundus Patet, que, o Mundus Patet ou o Mundus Cearerum era unha pequena construcción que había no foro romano que se cría que era o centro do mundo e que ademais estaba conectado co inframundo. E esa porta abríase unhas veces ao ano. Unha desas veces que se abría era neste período. De feito, creo que o Mundus Patet creo que se pechaba o 4 de novembro ou coincidiría sobre o 4 de novembro, non? Desde aí ven esa idea tamén de que agora a porta do mundo está aberta. O sea, a porta do inframundo estaría aberta, estaríamos máis en conexión. E outro deses días creo que cadraba por agosto xunto con co que sería hoxe a festa de San Bartolo, non? O 24 de agosto, se non lembro mal. O sea, que hai aí unha conexión clara. Mira, comentan aquí no Instagram unha persoa que di que, bueno, que non ten conta de Twitch, se entón que nesta época falemos a Santa Compaña, se non deixan de ser ánimas que están peregrinando para máis alá. Claro. Están purgando as penas tamén, as Santa Compaña son ánimas que están condenadas. O que pasa que esas, claro, como se pillen por diante, lévante contigo. Sí, non é boa idea cruzala, pero bueno. Sí. Logo tamén,
bueno, antes de nada, vou deixar aquí, porque ti tes un blog, non? Donde falas tamén así destas cousas. Sí, Luz de Tea, pero, bueno, sí. Sí que o teño, o que pasa é que o teño un pouco abandonado, pero volverei a él. Deixo aí no chat, a verdad que bueno, ten información abondo para ler. E logo, algo que che quería preguntar tamén, que nesa propia conversa da Lobeira Today falabas sobre a conservación das cinzas, bueno, que non era algo tan moderno como pensamos. Entón, sí que me gustaría que explicaras isto, porque é un tema moi interesante. De feito, tiña aquí nas imaxes non había algo diso, pode ser? Ou non? Non, hai iso, pero deso tamén podemos falar, pero falamos do das cinzas. Sí. Claro, na Lobeira o que fixera fora o de non é tan moderno como pensas, non? Sí. Puxera un relicario de cinzas que se venden hoxe en día para guardar as cinzas, pois, tanto de animais como de seres queridos. Era por falar de que antigamente non se guardaban as cinzas, pero guardaban os mechóns de pelo. Ostras. Porque sí que é verdad que sempre houbo sempre o ser humano tivo un interese por gardar un recordo ou unha imaxe dos seus seres queridos. Claro, ter unha imaxe dos teus seres queridos era caro antes de que existira a fotografía. E cando se empezou a desenvolver a fotografía, pois tamén era un proceso caro, non? Entonces, un dos métodos que se utilizaba era o do mechón de pelo. Pero tampouco é raro porque tamén aparecen moitas novelas. O do mechón de pelo que lle entrega a amada ao seu cabaleiro que vai ás cruzadas, por exemplo. Sí, sí, sí. Ou o que lle pide Gimli a dama de Lórien no Señor dos Anéis, que lle di a Galadriel confórmome con un mechón con un rizo dos seus cabelos de ouro, non? Falaba diso, sí. E iso é algo que aquí tamén se facía antigamente. Sí, de feito hai un mechón de Rosalía conservado. Sí, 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 sí. Bueno, a mí de feito, eu non sei se nalgúna igrexa ou nalgún sitio que teñen así, pois, bueno, de xente enterrada, eu non sei en onde foi, pero sí que tiñan como algunha especie de, eu creo que era de mechón ou algo así, sí que me sona, pero a verdade é que non, claro, ten sentido, non? Logo falabas ti da fotografía posterior, hai incluso esas fotos de hai 70, 80, 100 anos da familia arredor do morto, non? Pero claro, daquelas a fotografía era algo que non, claro, lóxicamente non era accesible para todo o mundo. E despois o de guardar as cinzas na casa, por exemplo, hai, bueno, en culturas máis antigas, en Casalcoyut, por exemplo, en Turquía, que é un calcolítico, pois guardaban os osos dos antigos habitantes da casa na propia casa, por exemplo. Sí, sí, sí. E hoxe en día, pois, despois hai tribus e povos, os Yanomami, que gardan, comen directamente as cinzas do seu ser querido. Xa non as gardan na casa, comen. Comen. O sea, veira tamén dun sitio, eu non sei se fora en Nepal ou onde é. Non, Nepal non, creo que eu creo que en Perú, bueno, non sei moi ben, pero o que facían era que cada X tempo desenterraban os mortos para cambiarles a roupa, arranxalos e todo iso, logo os volvían a enterrar. Eu non sei onde era exactamente, pero sí que... Non me vai salir o nome, como sempre que quero un nome, pero... pero si, xa sei que les dice, si, sácanos da tumba e limpan os osos, si, e volvenos a vestir, e cando xa non poden máis, despois xuntan os osiños e todos os anos van á tumba e volven a limpalos. Que nos pode parecer moi macabro, non, a día de hoxe, pero, por exemplo, ata aí non tanto aquí en Galicia, eu teño lido, teñendo contado antropólogos e tal, que, claro, como os velorios eran na casa alrededor do morto, non? Pois en Indonesia, din aí, pode ser, sí, pode ser que fose en Indonesia. Pode ser, o que pasa en Indonesia tamén hai outros que son os toraja, que estiven mirando antes, de feito, que eses directamente mantéñenos na casa, nunha habitación, embalsános e deixanos nunha habitación e van falar con eles todos os días e trátanos como se estiveran enfermos. Sí, sí, sí. É unha cousa... Sí. Un pouco semellante cando se vai aquí agora ao cemiterio, á tumba, a falar, non? Cos teus seres queridos. Din aquí en Pomuch, en México.
Pode ser, sí. Sí, eu penso tamén que en Asia, non me lembro o país que era, que tamén o facían, non? Pero co que comentaba antes, bueno, teño contado os antropólogos, pero tamén estaba, non sei se foi Vicente Risco, quen o deixou por escrito, non? Pero claro, como o velorio era arredor do morto e a xente estaba ali pois todo o día, non? Especialmente a familia, pois cando alguén quedaba, bueno, dormida, ali de estar tanto tempo, pois que lle ataban como unha especie de cordón dunha man coa man do morto para que cando se despertara levantar a man o morto, non? E incluso tamén eso, pois o de atarlle isto xa, eu creo que falaban dos anos 70, pois igual uns cordóns ou algo así nos pés para que cando se despertaran e se levantaran caeran de morros contra o morto, non? Que pensámoslo, e non é en Indonesia ni en México, é aquí Sí. A ver, aquí houve un tempo no que os velorios, a ver, obviamente había xente afectada, pero despois todos os outros que iban a velar durante toda a noite, pois dedicábanse a xogar, xogaban as cartas, había outro tipo de xogos tamén que se facían, e ás veces, bueno, bebíase tamén, liábase parda, de feito, ás veces acababa a Garda Civil despexando algún velorio por... Sí, eu o que máis me teñen contado aparte é que sobre todo que a xente, claro, iba a casa a cheirar a túa casa, non era un momento no que, claro, tiñas as portas abertas e a xente iba a cheirarte a túa casa, pero que logo, claro, que os momentos alrededor do morto contábanse anécdotas, esa persoa, cousas positivas, ou seja, era como unha... Quer dizer, que hoxe podemos pensar que se trivializaba co morto, pero non, era como lembrar todo o positivo e todo o bo que tiña esa persoa que xa non está contigo e comer todo iso, incluso foi no século XVI, que o bispo de Mondoñedo falaba tamén do que lle sorprendía que a xente fose ao cemiterio a comer, non? Alrededor dos mortos. Que é o que agora falamos pois, de todo o tema dos mortos en México e que tamén se facía aquí. De feito, sí, quedounos por falar iso, de feito. Facíase nos cemiterios e facíase ata que disto que xa o bispo de Mondoñedo no século XVI, ata se permiten facer estas festas nas igrexas. E puñían platos e copas nos altares. Era unha troula. Polo que di o bispo de Mondoñedo, que igual tamén exageraba, sabes? Igual o señor viu que había 4 por ali tal e igual exagerou un pouco. Ou igual non, porque tamén foi por esta época, contaba eu antes nas redes, que César Borgia fixo a súa famosa festa o banquete da castaña, non? E foi como unha... Bueno, foi orxiástico aquelo. Sí, bueno, eu non sei se... Ou eso se conta, non? Non sei se o bispo de Mondoñedo exagerou, non, pero é curioso porque el documentaba, porque aparte teño entendido que non era galego, pero que el documentaba unha serie de ritos que se facían aquí que os quería prohibir porque os consideraba pagás, pero na mesma liña no que facía o bispo de Dumio no século V, non? Quero dicir que vese que ao longo dos séculos existía... Non facían carreira de nós. Non, unha serie de crenzas, de feito moitas veces non, cando falamos aquí das crenzas que hai, claro, non son, quero dicir, moitas crenzas cristiás son crenzas adaptadas ao cristianismo porque xa tiñan un sustrato precristián, non? A verdad que é moi interesante iso. Pero estes banquetes, estes magostos eran por toda a península. Estes banquetes con este carácter así de ir ao cemiterio, comer, poñerlle tamén comida ao defunto. Non vas ir ti comer e deixar o outro mirando, non? Entón... Claro. De feito, hai quen di que nos falamos agora de defuntos, non? Pero hai quen di que o termo magosto podería ser o que engloba todo este período, non? Porque ao final, claro, eses magostos alrededor do lume, coas castañas, que se... Bueno, quero dicir, hai moitos elementos que poderían incluso darlle. Digo, porque agora estamos que si Halloween, que si Xamaín, que si defuntos, igual podía ser isto o magosto e xa está, non? O magosto. O magoesto, o asturiano, a castañada catalana. A ver, é o momento... A castaña é un alimento central antes de que chega a pataca e o boniato e o todo de América. É central, non? Entón,
claro que é un momento de celebración, de degustalas, a castaña é o que lle dan aos nenos de aguinaldo tamén, ou hasta de regalo de reis ás veces, non? Claro. Pois é un alimento moi importante e tamén, pois, claro, veñen as ánimas, non? Faise como un banquete funerario, ten como un sentido de despedida tamén ata o ano que ven, ata que volvan as horas de sol e volvamos aos campos. Hai moitas cousas que conflúen nesta Sí, época. sí, sí. Mire, comentan aquí nos cruceiros tamén se deixaban ofrendas, porque vi aquí que ten visto alrededor dos cruceiros como pedriñas, froitos, e tamén di de por que se deixan as cabazas nas encrucilladas onde hai cruceiros e tal, se ten algún significado concreto. Non hai explicación concreta, que decía, podemos buscar moitas explicacións. Claro, pode haber teorías, suposicións, pero bueno. Claro, a ver, eu sei que sobre o da cabaza e as luces, as lumieiras que se poñen dentro das cabazas e se deixan nos cruceiros, sei que rulan por aí moitas historias, que se os vikingos e as cabezas dos inimigos, que se mestura un pouco coa historia do Jack o Lanterne irlandés, de Halloween e tal, pero tamén hai que pensar que sí que é verdade que as candeas son unha ofrenda que se fai, a luz tamén é outro tipo de ofrenda, que moitas veces non había maneira de ter candeas ou de ter algo que dure moito, entón tamén se podían utilizar lámpadas de aceite ou enchelas de aceite e poñer unha pequena mecha. E cal é o recipiente que podes utilizar? Pois cabazas, nabos, sandías e melóns no sur de España, polo visto lin por aí que está documentado que se utilizaban. Sobre, por exemplo, o das cabazas dos nabos, en Suiza, pero máis contra a época de San Martiño, que podería estar vencellado tamén a defuntos e todos os santos, porque as prácticas ou rituais que se teñen documentados son semellantes. Os nenos adoitan tallar nabos, pero non con forma de cabeiras, nin con formas espantosas, fan flores e follas e despois poñen luces dentro. E despois van por todas as casas como pedindo un aguinaldo, pero o que van cantando é que chegou a época da escuridade e traigoche un pouco de luz. Entón, iban por todas as casas dando un pouco, levando a súa luz na man. É unha costume curiosa. Sí, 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 moi interesante. Bueno, esta é a época do ano na que se empezan a acender as luces artificiais tamén. Sí, sí, sí. Ou como, por exemplo, aí na Illa de Arousa que van pedindo os defuntiños, non? Claro. Que ten algo de semellanza, non? E logo, isto que temos na imaxe, que é? Porque eu Isto é pensei que o da esquerda era para guardar as cinzas e o da dereita pareceme galletas de chocolate. No, esta, como falábamos ou me preguntabas pola castaña, hai un amuleto que é a castaña de Indias, que se supón que é un amuleto contra o mal de ollo, non? Tamén estes días falase moito da castaña como elemento protector. Entón, isto eu diría que hai que collelo con cuidado, porque a castaña de Indias non é unha castaña. É o froito da Entata gigas, que é unha especie de enredadeira que dá unha vaina como as das fabas, pero moito máis grande. De feito, é unha fabeácea. Entonces, estes froitos empezaron danse en América e en África, e son unhas sementes que teñen unha camariña de aire no interior, entonces flotan no mar, non? Entonces, pois, percorren quilómetros, van dar froito pois ao outro lado, non, do mar. Entonces, tiñan como certo carácter relacionado coa eternidade, coa saúde, certo carácter protector, e poñíanselle sobre todo aos nenos. Pero claro, chamanlle castaña de Indias, pero non é unha castaña, é a Entata gigas. Despois hai outro que é o castiñeiro de Indias, que tamén por semellanza co nome, pois tamén se considera que esa castaña podería ser protectora. E de aí é que se extrae que a castaña normal podía ser tamén protectora. Pero en realidade o amuleto era o que viña das Indias, o sea, de América. Era este. Sí.
O de feito lembro ben de pequeno o tema da castaña dentro do bolso, no coche, Sí, é moi... O de feito ainda teño unha, sí, eso sí que ten moitísimo uso, porque logo tamén se fala, non, de que dende iso ata que eso, a propia castaña en sí, pois que pode ser en sí unha alma, non? unha alma. Sí, agora adoitase dicir que é alma, a castaña comida, alma liberada, non? Pero eu o que Mm, tiña oído era que castaña que estoura no lume, alma liberada. Porque a ánima ten un componente de aire, non? É o animus, sí. o alento de vida, non? Parece que as almas están feitas como de aire. Entón, cando unha castaña estoura, pois é que unha alma saliu do purgatorio, non? Sí. Din por aquí, xusto os Toraja paséannos, cámbianos a roupa, sacan fotos e logo volvenos a enterrar, e así cada 4 anos. Eh, Falan por aquí das paparotas que se montaban nos funerais estilo yanqui. Meu avó sempre levaba unha castaña de indias no peto, e hai xente que leva esa castaña no bolso para ter sorte. Sí. Sí, eso sí que eu, polo menos, sí que o teño visto moito. Entrando agora na parte final, vamos a ir vendo aquí estas imaxes. Isto, por exemplo, que é? A capeliña é unha capeliña de ánimas das mirindades, para que vexades que hai por outras zonas, aparte de en Galicia. De feito, esta é de Quintanilla de Santa Gadea de Alfoz, nas mirindades. E o Sí, outro é o que podedes atopar buscando como humilladero, pero en realidade é un cruceiro, estaba en Toledo, non? E parece sí. ser que en Toledo perdéronse outros 2 humilladeiros deste tipo, pero como vedes, pois ten os 3 chanzos, ten o seu varal, ten a súa cruz, non é o que se estivera en Galicia chamaríamos de cruceiro. Cruceiro. Sí, eu de feito antes se leo de Toledo, non sei por que pensei en Ourense, polo tema da ponte ali abaixo. Sí. Interesante. Este de aquí, tendo que é en Alemaña tamén, non? Sí, ese alemán, ese de Bavaria, é un pequeno tótem de madeira, o sea, vertical de madeira, e sabedes, son as ánimas no medio do lume, dice prega por nosotros. E o que está o de pedra, Sí. chámase Schopflöffel, é un tipo de peto, que sabedes que tamén ten ofrenda, que ten aí como unha pequena destas candeas de igrexa que teñen o plástico vermello. Parece ser que estas son do tipo máis antigo, poderían ser como da Idade Media, perdéronse moitísimas, e chámase Schopflöffel porque consideran que ten forma de culler. Entonces, Löffel significa culler en alemán. Interesante. Ademais, eu estou convencido que isto ten que existir en culturas por todo o mundo, do seu xeito, aínda que non sexa igual arquitectónicamente, pero ten que existir seguro, incluso nas propias tribus, non? Sí. A ver, por exemplo, na cultura xaponesa, no Shinto, non as hai así tan, bueno, non sei se as hai así tan pequeniñas, pero sí que hai como Sí, pequenas capelas, que non son capelas de ánimas, son os seus outros deuses, non? Pero sí que estaba espallado en Mesopotamia, por exemplo, sábese que había capelas ou oratorios a Marduk en cada rúa, en cada zona delimitada da cidade parece que tiña a súa propia deidade e pasaba un pouquiño mesmo no campo. Nas rexións exipcias, cada rexión tiña tamén os seus, chamanlles nomos, son as súas deidades locais. E nós pois temos pois as ánimas, o sí. Santísimo, como se hai un que sai aí que é de Mondoñedo. Por exemplo, cos petos e ánimas, porque hai moitos que os vemos, por exemplo, están no medio do monte, a un lado, ou na aldea na entrada, ou no medio da praza da aldea, pero hai algúns que incluso están como incrustados, non? En edificios ou en casas vellas. Eu non sei se iso ten un significado concreto ou non. Habería que ver en cada caso. Sí que é verdade que vin que hai en muros de pazos que tiñan o seu propio peto, pero non sei exactamente por qué. Sería
pois ao mellor por ofrecemento da familia do Pazo, que puña aí un peto para as ánimas, porque xestionaran algunha cofradía, non sei, habería que ver cada caso concreto. Vamos a ver, é que estou buscando aquí un que vin este ano, foi este ano, sí, na Xironda, en Cualedro, e que xusto está incrustado nun... Vamos a ver, onde está? Xusto está incrustado nunha casa, a verdad que a mí me pareceu fascinante. Fan aquí unha pregunta mentres busco. En Portugal hai pelouriños moi parecidos aos cruceiros, pero despois hai outros que non teñen simboloxía cristiá, como, por exemplo, o de Soaxo, que ten un antropomorfo en riba. Tiñan a mesma función? Vou buscar. Pois non sei cal é, vou buscalo. Vou no buscar eu tamén para poñer, pero é unha pasada. Ten unha cara sorrindo. Vamos a ver. Ai, non sei, aquí. Pero ese é moi interesante, tanto o de Soaxo como o peto de ánimas da Xironda. Aquí está. É que para subiros teño que convertilas as imaxes a Word. E... a ver. Aquí está. Vamos a ver, que eu non o topo. Dios. Vamos a ver. Que, no, que estou convertindo de PDF a Word. No, é ao revés. JPG a PDF. Pero eu a verdade que o de Soaxo que ten... E se compartes pantalla? Abres a imaxe e compartes pantalla desde o navegador? Pois sí, é que me iba algo lento, así, por eso estaba... vale. A ver, eu onde metín isto? Pero o de Soaxo é moi interesante. Eu non sei se a cara esa que ten é algo, bueno, dese pelouriño, algo posterior ou que, pero é moi, a verdade é que é moi chulo. Aquí está. Vamos a poñelo. Invitar non. Aquí está. Diapositivas. Que isto vai ao seu ritmo. Aquí está. Vou no poñer agora. Está subindo. Vamos a ver... Aquí está. Pois non teño nin idea. Eu vim outro día e aínda non busquei información, pero é unha pasada porque hai moitos en Portugal, así. Pode ser que perderá a cruz. Pode ser que ao mellor se trate tamén... hai outro tipo de construccións que están nos centros das plazas ou nas encrucilladas, pero encrucilladas prominentes dentro dunha aldea, que son os que se chaman... non me vai salir o nome. Pero, bueno, era o lugar onde ataban aos presos para facerlles escarnio público, non? Tamén pode ser que tuveran esa función. Pode ser, sí. Vou poñer o peto de ánimas a Xironda, este que está incrustado nunha casa. Que pasada. É unha pasada, Sí. Eu foi dos máis chulos que vin. Ademais está super ben cuidado e tal, e creo que ainda siguen poñendo ofrendas a día de hoxe. Ademais este está completo, non lle falta cruz en riba. Penso que hai 18, 19, é precioso ese peto, sí. Sí, é unha pasada. Dixandrán por aí tipo picota, efectivamente, era o que quería dicir, tipo picota. Sí. De feito, os cruceiros de tipo de Loreto, o Basal ten moito... A min recórdame bastante as picotas que se atopan por aí por León e por Castela. Sí. E logo, algo que te quería preguntar é, claro, porque non estamos falando de petos ánimas e cruceiros, temos milleiros polo país. Eu non sei onde lera que se falaba dun mínimo, non sei se era dun mínimo de 15.000 cruceiros en territorio galego, pero creo que era un mínimo, porque logo falaban que había concellos non moi grandes que igual xa teñan 300 cruceiros, eles sós. Entón, claro, como pensas ti que
bueno, conservar este patrimonio non tendo en conta que, bueno, que a sociedade mudou radicalmente, ahora é unha sociedade moito máis urbanizada e que xa vive máis de costas a todo o, bueno, pues a todas estas representacións que se facían nisto e, polo tanto, estes monumentos é como que agora xa pasan a cumprir un papel máis de patrimonio a conservar, porque non teñen moitos eles un uso diario, non? Entón, claro, como pensas ti que podemos conservalo? A ver, o primeiro é intentar recuperar o uso. É dicir, quero dicir, máis ben volverlles a buscar un lugar no noso cotiá, non pasar deles. E que non sexan de rotondas os cruceiros. Que non sexan de rotondas os cruceiros, porque xa pasa moito con eles. Que non sexan de rotondas, que non lles pase a orquestra polo lado. Un mínimo de patrimonio visual de todos, forma parte da historia desa rúa e desa aldea, primeiro de todo, e buscar un vínculo con eles. E despois está a parte técnica, a parte de documentalos, catalogalos, clasificalos e documentalos. E non movelos de aí a non ser que sexa necesario. E, por exemplo, a xente di, bueno, vamos a recuperar o sentido. Que lle dirías, pois, por exemplo, a xente, semana que ven é defuntos, que lle animarías a facer se ten un peto de ánimas cerca da casa? A ver, aí xa entramos nas crenzas de cada un, pero ten en conta que tendemos a ser cada vez máis laicos e menos creídos, o sea, a creer menos naquelo que da tradición católica. Cada un tería que facer o esforzo de buscarlle para sí un significado. Claro, isto é difícil, porque require que cada persoa faga o esforzo. Pero o exemplo está claro, teño un exemplo máis claro, non? Moitas veces recupéranse lavadoiros. Lavadoiros que están cubertos de maleza. E resulta que ao ano volven a estar cubertos de maleza. Por que? Pois claro, porque a xente si implicouse aquel día en ir a rozar e a limpar e a deixalo bonito, pero despois ten que haber unha maneira de buscarlle un uso continuado. E como facemos iso? Claro, iso é difícil, porque todos temos lavadora na casa e non imos lavar ali. Claro. Entón, hai que buscar unha maneira de ter certa implicación da sociedade con ese elemento, senón non o podes conservar, senón é unha batalla titánica. Claro, porque e iso que intentar conservar, claro, 15.000, 20.000, 30.000 cruceiros pódese facer, non? Pero é complexo, sobre todo porque, claro, teñen un cruceiro non pode ter tanto mantemento, digamos, ano a ano, pero, claro, hai outro patrimonio que... Claro, pero aí xa temos que entrar en que temos que ser todos conscientes de que hai cousas que non poden pasar. Dicir, o que ti dis, un cruceiro rotonda. Bueno, pois se non queda máis remedio que poñer aí a rotonda, haberá que buscarlle un lugar ao cruceiro. Non é a mellor das solucións, pero é mellor iso ca que escache. Ou ca que rouben a cruz. Se sabemos que para que contratamos unha orquestra que trae 3 camións de non sei cantos metros e lle facemos pasar por un sitio polo que non pasa, porque vai rozar co cruceiro? Pois igual hai que replantexarse as cousas, que preferimos. Iso ten que partir de todos nós. E en canto se usa un peto de ánimas, pois claro, non tens que ser crente, pero igual podes dicir, mira, pois vou deixar unha ofrenda a unha persoa afinada que era unha persoa, bueno, que lle tiña moito cariño, non? Como un xesto de recordo, ou sexa, quero dicir, eu creo que este tipo de ritos poden ter o seu uso sin ser, quero dicir, crente ao 100% niso, pero que sí que lle podes atoparte un significado que, bueno, pois que te satisfaga, non? E que che faga estar ben con el e que sirva tamén pois para poder darlle uso e darlle continuidade, non? Sí, efectivamente, pois vas dar un paseo e sabes que pasas por diante dun peto, pois acordácheste, pois deixaslle unha flor ou apañaches unha castaña polo camiño, podes deixar a castaña. Ou ves que está deteriorada, que lle suben hedras por encima, pois apártaslle unhas cantas.
non? Tens que buscar tamén ti o significado, se che fai sentir ben, saber que fixaches algo bo por conservar algo, iso tamén é agradable para un mesmo, non? Entón, o primeiro é resignificalos para nós mesmos, que non queda outra, porque senón é unha loita titánica, E despois está a parte de que hai que implicarse, é dicir, museos, técnicos da Xunta, antropólogos, historiadores, tal, na labor de documentar e investigar. Pero iso xa sería como a parte técnica que lle toca aos que se adican permanentemente a iso. Pero nós como na sociedade en xeral, o resto da xente, vivimos nese entorno, nun entorno no que hai cruceiros e no que hai petos de ánimas, e no que hai fontes e no que hai lavadoiros. Entón, cando a única maneira de recuperalo ou de ter un entorno para nós é darlles un uso, un fin. Claro, e isto está ligado, por exemplo, a todo o tema de defuntos, non? Que agora estamos batallando aí que si Samhain, que si Halloween, que si defuntos, pero, claro, creo que aí o paso previo primeiro é entender e coñecer o que facemos, porque, claro, a xente antes facía o dun xeito natural, non? Tan natural como nós andar co móvil, pois para eles era algo natural, pero claro, a día de hoxe xa unha parte importante da sociedade xa non o celebra e incluso xa non a coñece. Entón, é como que estamos intentando facer algo que ás veces, que descoñecemos. Entón, que primeiro precisamos ese paso previo de formación, de coñecemento e de valoración deso, non? Porque logo, claro, por eso vemos agora que sin maldade ninguna, non? Pois que se fala nesta época de mortos vivintes, de meigas, non? Cando non é época de meigas, de todas esas cousas, non? Eso, morcegos, o que diste, as cabazas con esas caras monstruosas, non? Entón, claro, e aínda que o poidamos denominar Samhain, defuntos ou tal, pero certo que Halloween, non? E iso pasa moitas veces porque non entendemos o significado. Entón, eu creo que o importante primeiro é entender o significado para logo poder celebralo, non? Sí, fomos abandonando o uso simbólico que tiñan certos elementos, porque para as novas xeracións xa non representan o que representaban para as antigas, non? Entón, hai que resignificalo para nós mesmos. Agora é o tempo de ánimas, todos temos alguén a quen dedicarlle unha candea, unha castaña, unha flor, non? Entón, se non eres amigo de ir ao cemiterio, pois naide che priva de acercarte a un cruceiro ou de acercarte a un peto de ánimas, pero isto xa vai no que cada un crea ou pense, sabes? Sí, ou como fan nalgúns colexios, non? Que tamén, pois, un día fan obradoiros de colares e zonchos, explícanlles o que é, o que significa. Bueno, pois, eso é, quero dicir, eu xa se ves os nenos saír dos coles co colar posto por aquí, diste, ostras, xa é algo, non, moi interesante. E, sobre todo, claro, que eu creo que eso me complexo transmitir que, a ver, é unha festa, non, quero dicir, pero non é un entroido. O sea, son días moi, bueno, que hai lugares, momentos tamén para a festa, non? Pero que non é unha festa. Pasa que é moi complicado agora de traballalo. Hai un momento, sí que é verdad que tamén hai un momento tamén para o tétrico, non me refiro aos disfraces, pero acórdome que viña xente, recordo que eran uns días, a min encantábanme cando era eu pequena, porque viña xente, familia que era de Asturias, entonces comprábamos empanada e cousas, porque sabíamos que tiñamos que recibilos, e despois intercambiábanse contos e tal. Eu aí recordo que foi o primeiro contacto que eu tive con esa tradición oral de ánimas, agoiros, non é o momento tamén de intercambiar esas historias. Tamén, se vades facer unha quedada de Halloween, podedes primeiro ir a un sitio destes, contar un par de contos así un pouco de medo, para metervos en ambiente, iso entra dentro da... Ou falar da Santa Compaña, máis medo que iso, eu creo que dá máis medo a Santa Compaña que un asesino en serie, entón, sí, bueno, o propio Magosto son lugares de festa tamén, de baile, non, o sea, quero dicir, non é algo tampouco aí que haxa que estar triste, tampouco é un
un carnaval, non? Pero, quero dicir, hai eses momentos para o desfrute, para... bueno, hai xente que eu xa me teñen contado un orgullo galego, non? Pois que a noite do 31, pois van ao monte, quedan entre amigos e contan historias, ou familias que ese día na cea falan pois a xente que non está. O sea, quero dicir, hai momentos que se poden facer, non? Tamén, sigo, por exemplo, hai en cemiterios onde se perdeu o costume de poñer candeas. Por exemplo, na miña parroquia non se fai, eu iso non o recordo. Pero, por circunstancias familiares, agora toca a ir a outro cemiterio tamén poñer flores, e nese, todos poñen, en cada lápida poñen velas. Entón, ir pola noite e ver iso é tan bonito. Sí, É que non dá medo ningún, cambiache o concepto totalmente do que é un cemiterio, ver todas esas pequenas luceciñas aí. Pois sí. Mira, comentan por aquí, sería como algo máis simbólico e espiritual, non? Podería facerse, por exemplo, quedadase poesía ou teatro alrededor deles, celos lugares e reunións para protexer o lugar. Pois sí. Sí, exactamente. O que pasa é que aí tamén ten que partir un pouco máis de iniciativa particular. Quero dicir, non esperar a que alguén nos organice unha cousa de poesía. Ir nós ali, facer algo. Pois contar un conto. Ou comer 4 castañas. Non, porque ás veces tamén parece que sempre fai falta para dinamizar un sitio que veña alguén a organizar algo espectacular. Ou a día de hoxe que temos as redes sociais, pois, quer dizer, vas a un sitio a coñecer algo, non? Tamén podes ir a visitar, pois, os petos e ánimas á zona, faz unhas fotos, súbelas ás redes, explicas a súa historia tamén. Quer dizer, un xeito moderno, pero que tamén pode ser de divulgación e de valoración do noso patrimonio, non? Porque, quer dizer, se nos podemos ir a un concello a ver unha fervenza ou un tal... pero o de ir a ver un peto de ánimas xa ainda non é tan popular, non? Pero por que non? É outro xeito de poder poñer en valor. Tamén podense, os concellos tamén deberían poñer nas súas webs os petos, os cruceiros, os sitios que teñen, que se poden facer rutas, non? Como rutas circulares, aí sí que se pode traballar sobre iso. É algo que se pode traballar en todas as capas. Sí. E aquí podo ir e comer castañas e contar poesía dentro dunha canle de Twitch. Bueno, eso, facer un directo en Twitch e dentro un peto de ánimas, eso sería tremendo. O sea, sí que molaría moito, a verdad. Sí, sobre todo, eu creo que o importante que comentabas, ti non darlle un uso, nos a nivel individual e colectivo, darlle un uso que teña un significado para nós, porque senón ao final son consciente de que son elementos complicados, non? Tendo en conta a crise espiritual na que estamos. Sí. Crise espiritual, bueno, as novas xeracións xa non lles fala este tipo de uso, este tipo de elementos, non? Pero poden buscar outros, decir, resignificalo con outra cousa. Todo o mundo ten algunha inquedanza máis inmaterial, non? E despois, claro, se nos vamos ao concreto, mira, eu, por exemplo, aquí, limparon un camiño antigo que había dende unha fervenza ata a baixada do mar, aí en San Miguel, moitos veciños implicáronse, pero despois había veciños que non iban a facer a ruta porque como non foron a rozar e a axudar, sentíanse mal. Conclusión, que como ninguén pisaba o camiño volveuse cerrar. Claro. Entón, todo o mundo participa, en certa maneira, dándolle un uso ás cousas na súa conservación. Iso é o que quería intentar facer entender. Pois que, claro, o peto de ánimas ou cruceiro é un pouco complicado, pero estou segura que dándolle unha volta podemos facer algo. Pois sí. Xa para rematar, eu quería preguntarche, bueno, que libros, páxinas ou documentos recomendas para formarse un pouquiño máis pois alrededor deste mundo dos petos e ánimas e dos cruceiros. Ademais, o teu blog. A ver, a bibliografía pode ser un pouco dispersa, porque é como moi local, non? Petos de ánimas en Ourense, petos de ánimas en Pontevedra, tes esas publicacións. Os cruceiros na Terra Chá. O máis fácil é ir á web de Cruceiros de Galicia, espera, que vou dicir mal o nome, cruceirosdegalicia.xyz, que están facendo unha labor de recoller e documentar con coordenadas GPS cada cruceiro, que iso é admirable. E teñen todo un apartado de publicacións sobre o tema, non? Ides a libros e tes aí
todo o que podedes atopar sobre cruceiros. E con Petos de Ánimas tamén están, por exemplo, tamén os grupos de Facebook Cruceiros de Galicia, os de Petos de Ánimas, que están a facer unha labor documental increíble. E despois outra cousa, por moito, aunque vexamos que hai xente xa facendo esta labor, porque hai moitas veces nas redes que decimos, non fago isto porque xa está facendo un menganito. Pois non hai que parar aí, O sea, porque o este facendo un menganito, ti tamén o podes facer, porque pode ser que aportes a outro punto de vista, e sexa tamén interesante ou que colaboredes. Iso para o patrimonio é bon, e para a cultura é boa. Entón, témonos que animar todos. É que precisamente ninguén ten o patrimonio diso, así que canto máis xente divulgando, moitísimo mellor. Eu neso sí que fago moito fincapé sempre. Logo hai unha páxina que eu non sei se ten de Petos e Ánimas, pero bueno, ten de Mamuas, petróglifos, eu creo que cruceiros tamén, que se chama, creo que Megaliticia, que documenta por provincias, incluso polo norte de Portugal, todo o patrimonio que hai, indican que estado de conservación está o acceso, as coordenadas e todo iso, está moi ben. E logo, bueno, eu sí que vou a recomendar de conversas e todo o tema este de defuntos, que tamén tocamos o dos petos, deixei aí as conversas que tivemos con Rafa Quintía, con Lidia Mariño, en YouTube, en iVoox, en podcast, que tratamos estas cousiñas, logo tamén o blog de Rafa Quintía, Sombra da Buza Panda, creo que se chama, ou o blog de Lidia Mariño, que é Tras os pasos a Bella, se non me equivoco. Tras as pegadas, non? Eso, Tras as pegadas da Bella. Sí, Tras as pegadas. Eu estaba confundíndome cun roteiro de aquí ao lado que se chama Tras os pasos ao río Xesta. Sí, ese blog. E nada, bueno, tamén deixades se tes recomendacións e libros ou do que sexa, adiante. Non, así sobre o tema este así concreto, non. Mirades a web que tedes aí toda a bibliografía é máis directa, porque hai moita publicación pequena. E logo, é verdad, hai en YouTube, na canle de Nós Televisión, hai un documental que saiu este verán sobre os cruceiros, sobre a súa historia. Sí, sobre a súa historia e o seu significado, dura menos unha hora, está moi ben, saben bastantes persoas falando do tema, bueno, a min polo menos gustoume moito. E, bueno, con isto, eu creo que podemos dar por finiquitado que levamos unha hora e media. Eu creo que é un tema interesante que daba para falar moitísimo máis, pero que, bueno, eu creo que hoxe nos fomos introducindo e tocamos moitísimas cuestións. E nada, pola miña parte, nada máis. Eso, bueno, agradecerte que estiveras os aquí falando diso e tamén, bueno, dicir que eso, que quedas convidada aquí a falar doutras temáticas, ti proponme por privado que quítolle aí o monopolio a Fran enseguida. Xa empezo a preparar demasiados temas. Din por aquí, fantástica como sempre, Melody, apertas. Gracias, Cris. E nada, eso, bueno, agradecerte que estiveras hoxe aquí, e nada. Nada, ti pola invitación. Deixoche marchar se queres, eu vou a despedir moi rapidamente isto, e nada, graciñas e vémonos moi pronto. Vale. Chao. Vamos a colocar isto aquí. Aí estamos, vou a quitar esta marca de debaixo. Bueno, non sei que vos pareceu, a min a verdade que me pareceu moi interesante. Decateime no transcurso da propia conversa, non? Que tiña algunhas preguntas desordenadas, entón é como que fomos tocando temas un pouco así, igual ás veces non seguían unha orde, non? Pero, bueno, eu creo que quedou moi ben, é un tema moi interesante que quería tocar, porque xa temos esas conversas máis xenéricas, non, sobre os ritos e tradicións e defuntos, entón eu creo que agora isto era un momento de tocalo. Seguramente, se se pode en novembro, senón para o ano que ven, falaremos xa de todos os ritos e a simboloxía que hai arredor do magosto. E nada, comentar que esta conversa mañá quedará subida na nosa canle de YouTube en formato podcast, no iVoox tamén. Agardo que vos gustara, se vos gusta este contido, animarvos pois a suscribirse na nosa página web orgullogalego.gal, porque é un xeito de apoiarnos.
E nada, comentar tamén que estes días vamos ir subindo moito contido de todo isto relacionado con defuntos nas redes sociais, e que temos varias conversas xa preparadas para novembro. Van a estar connosco distintas persoas, o grupo Boroa, grupo de folk, vai estar connosco o rapaz que ten unha canal de YouTube que se chama Co Mundo a Voltas. Vamos a falar un pouco sobre viaxes, sobre aí outras zonas do mundo, as súas culturas, etc. Tamén vamos a falar sobre a presenza do galego, digamos, aí no exterior, non? No Bierzo, Asturias, Extremadura, Zamora, etc. E tamén estamos traballando xa para outras conversas de aquí a finais de ano. E nada, graciñas polo comentario, zetatás, e nada, eso, agardo que vos gustara, pareceume moi interesante, e eso, se chegastes tarde, pois sabede que mañá na nosa canal de YouTube e no iVoox estará subida. Vale, nada máis, se queredes máis contido do que falamos hoxe, faládeme por privado nas redes sociais e xa vos facilito todo sen ningún problema. Vale, vamos a deixalo e nada, novamente graciñas e vémonos no seguinte directo. Chao.